é moi malo. Veña, hombre. Hoxe, día 8 de marzo, conmemórase o Día Internacional da Muller, unha celebración universal no que se reivindica a igualdade entre homes e mulleres, unha demanda a que se sumaron os traballadores do Concello de Chantada e parte do goberno local, entre eles o alcalde Manuel Varela, que se concentraron diante da Casa Consistorial. A concelleira Pamela Fernández Águila foi a encargada de ler o manifesto. Hoxe é o día 8 de marzo, o Día Internacional da Muller, reconocido pola ONU, e conmemora a loita das mulleres pola súa participación en igualdade co home. A aportación inestimable das mulleres ao longo da historia en todas as esferas sociais foi silenciada de maneira intencionada. Este día invítanos á reflexión sobre as discriminacións sufridas polas mulleres desde a antigüedade ata os nosos días. Estamos nunha grave crise económica e este feito debe alarmarnos e alármanos, porque é nas mulleres onde se ceba principalmente, con índices de paro moi elevados, precariedade no traballo, contratos a tempo parcial, etc., abrindo aínda máis a brecha que conduce a un incremento no índice de desigualdade. Foron importantes os avances en moitas esferas, tamén na normativa, pero aínda estamos lonxe de conseguir a igualdade real e efectiva. O compromiso e a prioridade debe estar en seguir loitando pola participación das mulleres nos distintos ámbitos de actividade, exixir cambios en valores e actitudes sociais, sensibilización e intervención na prevención de todas as formas de violencia sobre as mulleres, incluído o acoso sexual e por razón de xénero no traballo. Elo nos permitirá conquerir a tan esperada igualdade real de dereitos en todos os ámbitos, entre mulleres e homes. Moitas gracias a todos por asistir.